Sí, ao final xa viñámoslo comentando toda a semana, que iba a ser un equipo duro, e sobre todo, bueno, con ese do empate e ahora os últimos minutos non contábamos con ir tanto ao choque e todo tal. Supemos que era un equipo que os balóns, os segundos balóns eran que iban a rillar, e notouse. E bueno, faltounos a nós un poquiño máis coller ese segundo balón. Sí, ao final son equipos fuertes estos, valoramos moito un empate, sí, jódenos non conseguir esa victoria, porque ao final tuvemos varias oportunidades, e a eles ao final podemos marchar orgullosos, solo que eles tuveron dúas oportunidades e máis, petáronas dentro. Sí, hai que valorar un punto fora da casa sempre está ben. Nós merecimos, a ver, algo máis. Non se pudo moito, eran todos balóns arriba, duelos, segundos balóns. Intentamos competir ben. Hai que ganar o Celanova como sea na casa. Sacar os tres puntos alí e distanciarnos xa algo máis. Foi um jogo complicado, onde é um campo complicado de jogar, muitas segundas bolas, muitas bolas aéreas, já sabíamos para o que víamos. Foi um partido muito complicado, uma equipa muito, muito direta, muito agressivos, não dão uma bola por perdida e nós, pronto, tentamos jogar o nosso futebol, mas acabou por resultar um empate, sendo que o empate fora de casa contra uma boa equipa podia ser melhor, mas não estamos tristes, mas também não estamos contentes com o empate. Digamos que vamos jogo a jogo. Não me importa pensar daqui a 2, 3 jogos. O jogo mais importante na semana passada era este, e agora o jogo mais importante desta semana é o Celanova. Por isso é ver jogo a jogo e atingir a subida de divisão o mais confortável possível.